Una reunión en la que hemos analizado la evolución de la situación de la subida de precios que llevamos algo más de un año sufriendo en nuestro país y que, sin duda, se ha visto agudizado por la guerra de Ucrania. Ayer mismo conocimos el avance de inflación que está rozando los 2 dígitos, el 10%, exactamente el 9,8%, que es el más alto desde el siglo pasado, desde 1985. Es una situación que, como digo, se ha agudizado como consecuencia del conflicto bélico de las últimas 4 semanas, pero es evidente que 4 semanas no condicionan el incremento exponencial de la inflación que lleva sufriendo España el último año. Negar esto es negar la evidencia, y cuando negamos la evidencia seguro que nos equivocamos en las soluciones para atajar el principal problema económico de las familias, de los trabajadores y de las empresas españolas. El IPC lleva más de un año de escalada constante y la inflación en España es superior a la media de la Unión Europea en el entorno de un 40%. Según los datos adelantados, el incremento de la inflación en España es un 40% superior a la media de la Unión Europea. Ante esta situación, como saben, el pasado Consejo aprobamos un plan de choque de 12 medidas para mitigar este problema en el ámbito de nuestras escasas competencias en este asunto. Son 12 iniciativas que, como ustedes saben, se dirigen inicialmente y básicamente a facilitar liquidez a los sectores afectados, apoyar el tejido productivo y ayudar, en la medida de las posibilidades de una comunidad autónoma, a las familias para que puedan llegar con una cierta o un poco menos de dificultad a fin de mes. Sobre este último punto, uno de los compromisos adquiridos fue un plan de choque para agilizar el lanzamiento del bono social térmico y la puesta en marcha de un complemento autonómico de 100 euros por familia. Pues bien, hoy mismo el Consejo viene de dar luz verde al pago de esta ayuda de emergencia para inyectar en todas las familias vulnerables un bono tanto en el ámbito de la calefacción, de la cocina y del agua caliente. A lo largo del mes de abril, 64.000 hogares gallegos comenzarán a recibir en sus cuentas bancarias el importe del bono social térmico más el complemento autonómico de 100 euros por familia. De tal forma, este bono estará en los entornos de 228 euros hasta 473 euros, en función de si la familia se considera consumidora vulnerable o muy vulnerable y también en función de la zona climática donde resida en el conjunto de la comunidad autónoma. Los hogares que sean destinatarios de esta ayuda, que son los mismos que tienen descuentos en la factura de la luz gracias al bono social eléctrico, no necesitarán hacer ningún tipo de trámite y, por tanto, se le ingresará de oficio en sus cuentas bancarias este bono social térmico más el complemento autonómico y podrán ver en el mes de abril ingresos, como digo, de 228 o 473 euros. Como saben, además de nuestro plan de choque, llevábamos semanas reclamando al Gobierno un plan de contingencia para hacer frente a la situación, que finalmente ha sido aprobado esta semana y conocido a través del Boletín Oficial del Estado. Hemos hecho el primer análisis en la reunión del Consejo de la Xunta y ya les puedo asegurar que debería el Gobierno de hacerlo mucho antes y debería el Gobierno de hacerlo mucho mejor. El plan nace sin ningún tipo de diálogo. No hay diálogo para su confección, ni con los partidos políticos, ni con las comunidades autónomas, ni con los agentes económicos, ni con los agentes sociales. De los 16.000 euros que parece ser importa el plan, 10.000 millones es la posposición del pago de los préstamos del ICO. Hay una falta de concreción de uno de los problemas más importantes que tiene España, que son los precios energéticos. No conocemos cuál es la propuesta del Gobierno en relación a la Unión Europea y no conocemos, por
consiguiente, cómo va a bajar el precio de la energía que está estrangulando las economías domésticas y las empresas. No hay ni una sola medida para contener el gasto burocrático del gobierno más caro de la historia de la democracia española, con 22 ministros, centenares de asesores, decenas y decenas de secretarios de Estado y también centenares de directores generales. A los ciudadanos les cuesta mucho llegar a fin de mes. Los ciudadanos no van a entender que el Gobierno siga con el mismo rango de gasto burocrático y político. Eso no es posible explicarlo al conjunto de los ciudadanos. Y no hay ni rastro de las comprometidas rebajas fiscales comprometidas en la Conferencia de La Palma, y estamos convencidos que una de las medidas que debemos de adoptar, y desde luego una medida no menor, es una bajada selectiva de impuestos para disminuir las dificultades que produce un incremento de los precios del 10%. Por supuesto, hay iniciativas que creemos que van en la dirección correcta. Varias de ellas estaban en el decálogo de medidas que humildemente presentó la Xunta de Galicia, modestamente, pero acertadas, y esas, como es natural, las saludamos. Me estoy refiriendo sobre todo a las medidas relativas al sector agrario, esperemos poder concretarlas y que beneficien a los sectores con mayores dificultades, sector del vacuno, tanto de carne como de leche y otros, y también medidas relativas a las empresas hiperelectrointensivas. Lamentablemente llegan tarde. La mayor empresa hiperelectrointensiva de España ha cerrado, que es la única fábrica de aluminio primario. Si hubiésemos adoptado la medida anunciada por el Gobierno hace varios meses, a lo mejor hubiésemos evitado el cierre de la única fábrica de aluminio primario en España. Por eso digo que las medidas llegan tarde y las medidas son manifiestamente mejorables. En fin, el Gobierno ha actuado tarde, sin hablar con nadie, sin buscar el consenso con nadie, y vamos a ver si el Gobierno rectifica, modifica su posición y hace un plan que realmente se considere un plan que no quede fuera de vigor, es decir, que quede anulado a las 24 horas una vez conocido la inflación de nuestro país. Vamos a ver, insisto, si el Gobierno quiere rectificar y enmendar o, por el contrario, quiere exclusivamente imponer unilateralmente este plan. Seguimos. Cos asuntos do Consello, o sector da industria forestal e da madeira. Imos a seguir cuidando porque nos parece clave para o medio rural. Axenda de Industria Forestal Madeira 2022-2024. Obxectivos: investir directamente con diñeiro público uns 55,5 millóns de euros para mobilizar 140 millóns de euros. Os obxectivos son aumentar a facturación ata 2.700 millóns de euros e acadar uns 25.000 empregos. Desenvolvida en colaboración coas empresas e os centros de coñecemento, entre os obxectivos a acadar en 2024 estarían superar os 10,9 millóns de metros cúbicos de corta de madeira industrial, acadar un crecemento superior ao 7% de transferencia aos propietarios como consecuencia do incremento da venda de madeira, incrementar a facturación total da cadea Monte Industria un 8% ata acadar os referidos 2.700 millóns de euros anuais de facturación e chegar aos 25.000 empregos. Hai 4 eixos de actuación: mellorar o capital humano a través da formación, impulsar a innovación, aumentar a cooperación e a valorización e mellorar a competitividade e a diversificación do sector. Esta medida afecta a 700 empresas. As medidas prioritarias: fomento de vocacións e captación de talento no sector, impulso de novos produtos derivados de madeira, visibilización do talento femenino dentro da industria forestal para atraer a máis mulleres neste eido e impulso de innovación e digitalización do sector. As actuacións incluídas nesta Axenda Industrial Forestal se suman aos proxectos incluídos na candidatura Next Generation, que, como ustedes saben, hai 2 grandes proxectos: a fábrica de fibras textís sostibles e tamén o proxecto TECH, que é unha planta piloto de novos materiais sostibles derivados da madeira.
Seguimos falando dos nosos montes, proxecto estructural para Galicia. Os montes veciñais en Mancomún son aproximadamente 3.300 montes veciñais en Mancomún, que ocupa o 22% do total do territorio de Galicia, 664.000 hectáreas. E hai 120.000 persoas están coñecidas como comuneiros. A comunidade ten unha lei do século pasado, de 1989, evidentemente, dende aquela ata hoxe hai unha serie de cambios socioeconómicos incuestionables, e o obxectivo é sacar unha nova lei de montes veciñais en Mancomún en Galicia, cousa que hoxe aprobamos a consulta pública previa para iniciar a andaina deste proxecto legal. Intentaremos facer unha ferramenta útil que sirva para acometer con eficacia iniciativas de activación da xestión forestal privada, mellorar a gobernanza dos órganos de decisión e representación dos montes veciñais en Mancomún e contribuir á loita contra o abandono do rural e a infrautilización do monte. Temos que regular de forma realista esta situación galega excepcional, o 22% do noso territorio, e cumplimos en primeiro lugar as previsións do plan forestal, que estaba modificar a lei e unha nova lei. Recomendación do dictamen da Comisión Forestal do Parlamento e o propio programa electoral con que nos presentamos ás eleccións no ano 20. En resumidas contas, imos actuar no plano legal para mellorar a rendibilidade dos nosos montes, e para iso contamos con todos, cos galegos, para que nos echeen as súas opinións, e coas comunidades de montes veciñais en Mancomún, que, como saben, os titulares das mesmas son simplemente un veciño censado no ámbito territorial onde se localiza o monte. O obxectivo é facer un monte máis productivo, máis ordenado, facer un monte onde incrementemos o valor do propio monte e, sobre todo, onde empecemos a nutrir un incremento de demanda de madeira que estamos convencidos se vai a producir en Galicia de unha forma intensa. Por tanto, temos que plantar máis, temos que plantar madeira certificada, e aí poderemos, se o facemos ben, conquerir plans de pensión para miles e miles de fogares galegos que son propietarios dos montes veciñais en Mancomún, así como outros propietarios de montes privados en senso estricto. En economía, seguimos dúas novas convocatorias dos programas Innova PEME e Deseña PEME por un importe de 4,3 millóns de euros para mobilizar ao redor de 9 millóns de euros. O programa Innova PEME vai xa pola súa quinta edición e está pensado para pequenas empresas con pouca ou nula experiencia en actividades de innovación, que busca axudar a proxectos innovadores nesas pequenas e medianas empresas e mellorar a comercialización dos produtos e servizos. Poderá recibir unha empresa entre 40.000 e 100.000 euros. Chegaremos ao redor de 40 empresas e dende o ano 2017 levamos apoiados 160 PEMES cun importe de 13 millóns de euros e cunha xeración de valor de algo máis de 26 millóns e 760 traballadores. En abril tamén sacaremos Deseña PEME, que busca mellorar os deseños para a comercialización dos produtos. Imos a investir en 50 proxectos e as axudas poderán chegar entre 5.000 e 100.000 euros. Non é o mesmo un envase de un xeito atractivo que non é o mesmo unha etiqueta ben diseñada que impacte desde o punto de vista de atracción do produto. O deseño sempre e cada día máis ten un valor engadido para os produtos que se comercializan. Seguimos con economía. Hai un ano puxemos en marcha a Lei de Simplificación Administrativa e de Reactivación do Sector Económico de Galicia. É verdade que estamos bastante satisfeitos do impacto que esta lei está producindo na xestión ordinaria da Xunta de Galicia. Un dos obxectivos prioritarios era axilizar os tempos de resolución dos expedientes administrativos. Pois ben, feito o balance, logramos rebaixar prazo medio de 17 días na emisión de informes. A Xunta estaba tardando de media 73 días na emisión dun informe, agora estamos tardando 56 días. Hai unha reducción do 23%, 14 días menos. Ademais, estamos levando medidas para a implantación de proxectos empresariais. Puxemos a disposición dos cidadáns
catálogos que informan sobre os trámites necesarios para a porta en marcha dun proxecto. Son 11 catálogos. Por exemplo, catálogo para implementar e poñer en marcha un taller mecánico, un parque eólico, un centro social, comercios de produtos artesanais, etc. Aí se contén toda a normativa e todos os procedementos para que a xente saiba exactamente que ten que facer e onde. Creamos a Oficina Done Business Galicia, que é unha unidade especializada no acompañamento e tramitación dos proxectos industriais estratégicos. E, por tanto, a Administración Pública desnúdase e acredita na web onde está ese expediente, en que dirección está pendente de informe, e nos comprometemos hacia terceiros, hacia o exterior, que só haxa un interlocutor por parte da comunidade autónoma. Imagínense que poderíamos conseguir isto nas licencias urbanísticas. Saber en que departamento está do Concello e saber canta pendencia ten esa licencia dende que se presenta ata que finaliza e se outorga. Cambiaría, sin ninguna dúbida, boa parte da economía local de Galicia. E se crearon 3 grupos de traballo para a xestión dos proxectos que reciban fondos de recuperación. Fixemos un grupo para o seguimento da Lei de Simplificación, un estudio de simplificación de subvencións, isto é moi importante. Temos un banco de criterios e de baremación comuns que permita aos solicitantes saber que requisitos van a primar na subvención que están pedindo. Por tanto, a maior transparencia posible. E, por último, fixemos tamén un estudio de armonización de contratación. E hai un catálogo de criterios de adxudicación das obras públicas de Galicia. Insisto, son asuntos que non se ven, pero se notan, sin dúbida. Isto que, ao mellor, parece moi burocrático ou un pouco procesual, o certo é verdade é que isto é o que realmente cambia o funcionamento da administración pública hacia a eficiencia do gasto público e hacia a eficiencia das solicitudes dos cidadáns. Importante asunto para a cidade da Coruña. Hai escasas semanas autorizábamos no Consello da Xunta a asignatura do convenio co Concello da Coruña para executar a terminal de autobuses, o aparcadoiro e os elementos comuns entre a estación de autobuses e a estación do ferrocarril. Pois ben, unha vez que conseguimos aunar a DIF Concello da Coruña, unha vez cumplimentado ese paso, unha vez asinado o acordo o pasado 22 de marzo, estamos en disposición de seguir avanzando. E o Consello dá o visto e prace da contratación das obras cun investimento total cercano a 40 millóns de euros. Deste desembolso total, 19 millóns lle corresponde o desembolso á comunidade autónoma, preto de 13 millóns ao Concello e 8 millóns á DIF. Imos a darlles máis información sobre este relevante asunto nos próximos días. O Consello o que fai é autorizar a licitación xa dunha obra de 40 millóns ben agardada na cidade herculina. Incluso teño fotos, por si lles interesa. Ben, en relación con asuntos sanitarios, hoxe fixemos balance do programa de detección precoz do cancro colorectal dende a súa posta en marcha no ano 2013. O obxectivo, como saben, é detectar tumores en estados iniciais. Se estima unha reducción da mortalidade entre o 30 e o 35%. Dende o ano 13, o Sergas invitou a 1 millón de galegos a este programa de cribado, galegos entre 50 e 69 anos. Participaron un pouco menos da metade, o 45%, medio millón. Aínda que a participación é máis alta en mulleres, 48%, que en homes, 41%. Dos que participaron por primeira vez, o 91% volve a facelo na seguinte convocatoria. Cal é o balance? Son 519.000 test entregados, só un 8% dos casos a proba detectou indicios de sangue nas feces. Fixéronse 29.000 colonoscopias. Se detectaron 1.539 tumores, o 67% en estadios precoces, e, por tanto, salvouse a vida de estos 67% dos 1.539 personas que tiñan tumor a través detectado de este screening. O tempo da proba, entre o tempo da proba
que a presentación das feces e a colonoscopia, as sociedades científicas consideran tempo óptimo 45 días. Según os datos do Sergas, o tempo medio que se tardou en Galicia foron 43 días. Compre destacar que Galicia é pioneira no seguimento a través deste programa das persoas con risco alto ou intermedio, e o 95% das persoas con risco alto ou intermedio participou no cribado. Estas son persoas que se detectan pólipos, en principio, unha vez feita a biopsia con células tumorales. Isto sí que, evidentemente, o 95% cumplen o screening. E o 90% das colonoscopias se realizaron nos tempos adecuados. As colonoscopias que se prescriben no caso de ter un tumor ou algún pólipo con algunha célula tumoral, pois hai un plazo de 2-5 anos en función do estadio, e o 90% das colonoscopias se fan con meticulosidade. Esos son os riscos medios, os riscos altos suben ata o 95%. Pois ben, é certo que durante a pandemia nos obrigou a paralizar este cribado durante meses, pero a actividade se retomou no ano 2020. E según datos que facilita o Sergas, no ano 21 se levou a cabo a actividade prevista do ano 20 paralizada e do ano 21. Por tanto, felicitacións a todos os que traballan neste screening. Por tanto, fixemos os deberes na prevención de cáncer de colon ou estender o cribado a toda a comunidade autónoma 5 anos antes do prazo que recomendaba o Ministerio de Sanidade. Segundo asunto, Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica. É a que realiza de forma centralizada todos os análises xenéticos no ámbito do Sergas. Asinamos un convenio para 2 anos por importe de 14 millóns de euros. Como saben, son probas fundamentais para o diagnóstico de enfermedades ou trastornos de base xenética, para descartar patoloxías en familias con sospeita de algún problema deste tipo. Por exemplo, unha nai que ten un cancro de mama, pois, se xa a boa tivo un cancro de mama, o lóxico é que esas fillas fagan unha proba xenética para valorar se teñen un alto grado ou risco de padecelo. Pois ben, nos Sergas facemos actualmente uns 30.000 análises xenómicos ao ano, cun incremento do 15%. Duplicamos o orzamento da Fundación Xenómica de Galicia, pasando de 3,4 millóns no ano 20 a 7 millóns no ano 22 e outros 7 millóns no ano 23. Estamos na vanguarda na medicina xenómica, grazas ao labor da Fundación, dirixida polo profesor doutor Carracedo, que é o centro con maior volumen de diagnóstico de enfermedades xenéticas de toda España. Seguimos traballando para consolidar este centro de referencia. O pasado mes de novembro puxemos en marcha un novo equipo de secuenciación masiva de ADN, adquirido grazas á colaboración entre a Xunta e a Fundación Amancio Ortega. Este equipo permite reducir tempos e custos, supón unha inversión de algo máis de 1 millón de euros, e Galicia é un modelo a seguir na medicina personalizada de precisión, e queremos que o Dr. Carracedo é un referente a nivel mundial de medicina forense e xenética, e por iso foi proposto polo Goberno de Galicia para Premio Príncipe de Asturias. Nos presentamos e avalamos esa candidatura porque estamos convencidos que sería un excelente Premio Príncipe de Asturias si o xurado o considera como tal. Ben, seguimos con outro asunto en materia de sanidade. Destinamos 7 millóns de euros a novas asociacións sin ánimo de lucro que desenvolven programas asistenciais a pacientes con procesos e trastornos aditivos. Isto supón un 8% máis que o presuposto anterior. A Xunta vai a dedicar 11,4 millóns a atender as adicións destes equipos multidisciplinares, que serán convenios con entidades para atención xurídica social, convocatoria que publicamos en xaneiro para axudar a entidades que realizan programas de incorporación social en vivendas para pacientes estabilizados e 4 millóns de euros para a colaboración cos concellos que teñen estas unidades de procesos e trastornos aditivos. Seguimos con medidas para garantizar o acceso a vivenda aos colectivos máis vulnerables. Renovamos a colaboración que mantemos con a banca dende o ano 15, que permitirá que a Xunta xestione ata o ano 23 os inmobles cedidos por esta entidade. Son 76 inmobles, 7 están ocupados por familias que están afectadas por execucións hipotecarias e o resto, 69, poden acceder a vivendas de alugueiro social que a banca e a Xunta de Galicia
puxemos a disposición de 39 concellos. No primeiro caso, familias que están afectadas por execucións hipotecarias pagan 75 euros ao mes de renda e o resto das familias están pagando 125 euros mes renda. Bueno, vamos a proseguir con este convenio e dentro do Pacto Social pola Vivenda 2021-2025 pois temos esta iniciativa e outras, o bono de alugueiro social, que como saben os beneficiarios reciben o 100% da mensualidade máxima, que son 450 euros nas 7 cidades, 400 nos concellos de tamaño medio e 350 euros no resto. E tamén temos o bono alugueiro social para vítimas de violencia de xénero e de explotación sexual. Os beneficiados tamén reciben o 100% do alugueiro máximo e xunto con este convenio de Abanca seguimos apostando por cubrir as necesidades dentro das disponibilidades económicas das familias máis vulnerables. Imos a seguir traballando polos retornados. Pensamos que a única fórmula que temos para mellorar o noso censo de poboación é tamén para facer xustiza con persoas que retornan a Galicia, maioritariamente persoas descendentes de galegos. Destinamos 156.000 euros para as oficinas de información, que son 3. Federación Venezolana de Galicia, Vigo, Ourense, Lugo, Asociación de Emigrantes Retornados de Ulla Umia, ubicada en Caldas de Reis, e a Fundación Rosell para o programa, dese momento, o programa Merlo. Novo plan LIA de bibliotecas escolares. Este é o terceiro plan, ano 2021-2025. É a terceira fase de unha iniciativa que arrancou no ano 2010. E iso está producindo resultados obxectivos. Galicia sube 2 postos no programa PISA e somos o terceiro xa con mellores datos de comprensión lectora de España, despois de Castela e León e Asturias. Melloramos 2 postos dende o ano 2018. Estamos por riba da media española en variedade e en intensidade de actividades en bibliotecas escolares. Orzamento ao plan LIA son 17 millóns de euros, ampliamos un 20% o seu contido. Cales son os obxectivos? Dotar os colexios de bibliotecas acordes ás necesidades do século XXI, avanzar na inclusión, conseguir melloras na comprensión lectora, fomentar a lectura e a adquisición de competencias clave por parte do alumnado e contribuir a mellorar o seu rendemento académico. O plan LIA vai a ter 7 liñas de actuación que, se lles parece, resumimos. A renovación da rede de bibliotecas escolares, estamos xa en 773 colexios. Vamos a ampliar o acceso á plataforma de lectura e préstamo digital. Tamén impulsar a biblioteca social. Un enfoque inclusivo no papel contra a desigualdade social se orientarán as bibliotecas escolares. Imos continuar con programas de biblioteca inclusiva e bibliotecas escolares solidarias. En tercer lugar, imos reforzar as redes de colaboración con bibliotecas públicas e plantexaremos un programa ibérico de colaboración e intercambio de bibliotecas escolares, tanto con Portugal, programa ibérico, como comunidades limítrofes como o Principado de Asturias. Imos avanzar no modelo de biblioteca como laboratorio creativo de aprendizaxes, espazo de lectura individual, recuncho da ciencia, recursos de robótica, unha emisora de radio nos colexios que así o consideren. Impulsaremos a competencia lectora con programas Hora de Leer e clubs de lectura, e afondaremos na alfabetización mediática e informacional para que o alumno mellore no manexo de comprensión de información. Imos a propoñer a creación de Radio na Biblio, na que participan xa 138 colexios, e por último incidiremos na formación do profesorado, lóxicamente. Son os protagonistas de trasladar os seus coñecementos aos alumnos. Creo que se fixe un bo traballo subindo 2 puntos dentro do ano 18 ao ano 21, estando xa dentro das 3 comunidades autónomas con mellores datos de informe PISA en comprensión lectora. Imos finalizando, se lles parece. Convocamos outra vez as bandeiras verdes. As bandeiras azuis son as que distinguen a calidade das augas e a calidade das praias, e a bandeira verde é unha proposta da comunidade autónoma que incide nas boas prácticas da paisaxe. Que municipios poden optar? Os que realicen actividades de ordenación do territorio, a protección do medio ambiente e a lei contra o cambio climático.
eficiencia enerxética, xestión de residuos responsable ou, como contrapunto ao feísmo, a concellos que aposten polo fermosismo na paisaxe da comunidade autónoma. Os municipios máis dinámicos poderán recibir esta distinción e poderán sumar un mérito adicional para obter axudas en materia de patrimonio. Por tanto, os que traballan máis pois teñen que ter unha recompensa, porque se dá igual traballar que non, ao final as cousas quedan sin facer. No ano 20 obtiveron a bandeira verde Porto do Son e Moaña, e no ano 21 foron Alfoz, Mondoñedo, Curtis, Parada do Sil, Outeiro de Rei, Ordes e Sober. Son en total 9 concellos os que teñen as primeiras 9 bandeiras verdes da comunidade autónoma. Seguimos con dous acordos relacionados co Camiño de Santiago. Vimos de renovar a colaboración coa comunidade de concellos galegos do Camiño francés para levar a cabo actuacións de mellora paisaxística na promoción e celebración do Xacobeo 21-22. Imos destinar 1 millón de euros para estas microactuacións en favor dos 11 concellos e da mancomunidade de concellos do Camiño francés. O 54% dos peregrinos entran polo Camiño francés ata Compostela. En total foron 98.000 personas, máis de 98.000 personas, as que peregrinaron polo Camiño francés o pasado ano. Hai dúas liñas de actuación: impulsar accións nos concellos polos que transcorre o camiño, accións normalmente de mellora paisaxística, de envelhecemento, de bens e recursos, e impulsar actividades da mancomunidade, axudas que permitan á mancomunidade contar cun técnico para desenvolver actuacións, melloras na súa xestión, etc. E do Camiño francés nos vamos ao Camiño portugués, o Concello de Mos. Convenio para construir unha senda ciclista e mellorar a seguridade vial na contorna do Camiño portugués no municipio de Mos. Imos a arreglar entre Alto de Barreiros e a Capela de Santiaguiño. O investimento ascende a 1 millón de euros, 750.000 serán achegados pola Xunta, o resto polo Concello. O ámbito de actuación se estende en 3,5 kilómetros, correspondente ao trazado da actual estrada municipal entre Torroso e Mos. Vamos a facer unha senda peonil, ciclista, etc. En definitiva, embelecer ese contorno e facilitar o paso pola vila aos peregrinos que transitan o Camiño portugués. Finalizamos con 2 temas de infraestructuras. Autorizamos expropiacións de terreos para conectar a vía de alta capacidade que une o polígono San Cibrao das Viñas coa autovía de Rías Baixas, un camiño que quedou interceptado pola execución desta vía de alta capacidade que, como saben, puxemos en marcha fai máis dun ano e que tivo un investimento de algo máis de 22 millóns de euros e que reduciu un 60% o percorrido entre o polígono industrial máis importante da contorna de Ourense coa autovía e coa cidade. Pois ben, ese camiño que quedou pechado, imos a retomar o seu e desbloquear ese peche. E, por último, facemos unha transferencia a prol do Concello de Noia pola totalidade da estrada AC310 e 2 tramos da 311 e da 550. Se trata do acceso ao porto da vila, algo máis de 1,3 kilómetros, e tamén as rúas Rosalía de Castro e Costa do Ferrador, que, como saben, polo nome que acabo de dicir, xa son 2 rúas da cidade ou da vila de Noia que convinte transferilas ao municipio unha vez que hai acordo da súa transferencia. E máis nada, ata aquí o Consello da Xunta último deste mes de marzo do ano 22. Se hai alguna pregunta, queda a súa disposición. Sí, presidente, eu quería saber se vai haber un congreso extraordinario no Partido Popular Galego nas vindeiras semanas para elixir o seu sucesor no partido en Galicia e tamén a fronte da Xunta de Galicia. E tamén quería saber se Alfonso Rueda vai a ser o seu sucesor ou todos, ou prácticamente todos, estamos errados. ¿Estamos? Errados. Errados. A verdade é que a pregunta non deixa de ser realmente interesante, porque por unha parte se me pregunta se vai haber un congreso extraordinario e por outra parte se me pregunta cal vai a ser o sucesor. Realmente é difícil de contestar a ambas as dúas de forma simultánea, pero como vostede sabe perfectamente, a resposta é a previsible, a pesar de que admiro a tenacidade e a originalidade na formulación da pregunta. Os estatutos do Partido Popular contemplan a incompatibilidade do presidente
do Partido Popular de Galicia no caso de que asuma outros cargos como presidente do Partido Nacional. E estes estatutos se cumpriron onte cando renunciei á presidencia do Partido Popular de Galicia, agradecendo, sin dúbida, estes 16 anos máxicos desde o punto de vista electoral e tamén moi interesantes desde o punto de vista personal e profesional. Onte trasladei aos militantes a miña renuncia, cumplindo taxativamente os estatutos do partido. Imos a seguir cumplindo os estatutos do partido. E, por tanto, nos estatutos se establecen varias fórmulas ante a eventualidade da dimisión ou da renuncia do presidente do partido e actuaremos conforme os estatutos. Efectivamente, os estatutos non imposibilitan en ningún caso, nin a lei da Xunta do seu presidente, imposibilita ser presidente nacional do Partido Popular e presidente da Xunta de Galicia. Perfectamente compatible. Sin embargo, penso que a responsabilidade de ser presidente da Xunta de Galicia aconsella non compatibilizarlo coa presidencia do Partido Popular a nivel nacional. E, por tanto, como xa teño avanzado, pois no mes de abril iniciaremos o proceso de sustitución do presidente da Xunta de Galicia. Imos a facelo de acordo cos procedementos estatutarios do Partido Popular de Galicia e de acordo coa lei da Xunta do seu presidente e coa legislación do Estatuto de Autonomía. A partir de abril, que iniciemos ese proceso, durará, entendo, de acordo coa lei, varias semanas. Poderei contestarlle a esa pregunta con rigor. O resto, como comprenderá, designar sucesor do presidente da Xunta a través dunha rolda de prensa e por decreto, comprenderá que non forma parte nin do meu proceder democrático nin do meu entendemento do que é a política. A política non é sinalar por decreto un sucesor. A sucesión da presidencia da Xunta lle corresponde exclusivamente ao Parlamento de Galicia. Será aí onde resida as posibilidades o nome definitivo, non, por suposto, no actual presidente da Xunta de Galicia. Xa lle digo que o partido vai a utilizar as posibilidades que concreta os estatutos. Será o partido que teña que decidir cal das posibilidades que contemplan os estatutos será a elexida neste momento. Boa tarde, presidente. Mañá comeza en Sevilla o Congreso do PP, no que será investido presidente do partido. Onte renunciou a presidir o PP, como comentaba, e agora tocalle conformar un novo equipo. Pensa propoñerlle a algún dos seus conselleiros formar parte do seu equipo en Madrid? Gracias. Bueno, se non lles importa, dado que teño dous discursos en Sevilla, un o venres e outro sábado, me gustaría que nesos discursos pudera concretar os nomeamentos importantes do Partido Popular, ou menos os nomeamentos que considero que deben de ser establecer na cúpula do Partido Popular. Evidentemente, hai membros do Goberno da Xunta de Galicia que poderían ocupar perfectamente varios de esos cargos. Estou absolutamente convencido. Hai cargos que requieren dedicación exclusiva ao partido e hai outros cargos que poden compatibilizar o partido coas responsabilidades de goberno nas comunidades autónomas. Na primeira pregunta, non llevou, se me permite, por cuestións de prudencia, non llevou a contestar, porque entendo que debo de trasladalo aos compañeiros do partido no Congreso. A segunda pregunta, que son cargos que se poden compatibilizar como secretarías executivas do Partido Popular, eu creo que sí debe de haber membros do Goberno da Xunta de Galicia que podan asumir responsabilidades de secretarías executivas do Partido Popular a nivel nacional. Primeiro, porque coñecen o contido de alcance desas secretarías executivas. Segundo, porque os coñezo moi ben despois de varios anos traballando con eles. E terceiro, porque poden aportar moito á política nacional. En relación con cargos incompatibles co goberno, si me permite, esos se trasladarán no Congreso en Sevilla. Boas tardes.
Vostede falaba do decálogo que presentou aquí en Galicia, no Parlamento, sobre o plan contra a inflación do Goberno Central. Sen embargo, Moncloa di que non recibiu ningunha aportación da Xunta, tampouco do grupo do PP no Congreso. Por que non se levaron esas propostas especificamente a Moncloa para este plan? E, en calquera caso, cando chegue ao Congreso, cal vai ser o sentido do voto do PP? E, por outra parte, quería preguntar, vostede insiste na baixada de determinados impostos, quería preguntarlle a día de hoxe que impostos propón baixar e como. Gracias. Bueno, en relación con que non presentamos ningunha proposta en relación coa espiral inflacionista, esa afirmación, na miña opinión, non resiste un vistazo, aínda que sexa un vistazo descuidado hacia as hemerotecas. Por tanto, remítome ás hemerotecas. O 10 de novembro do pasado ano remitiu unha carta ao presidente do Goberno poñendo como problema evidente da economía española o problema da inflación e do incremento dos prezos. Por tanto, estou trasladando ao Goberno de España dende o pasado ano, mes de novembro, estamos xa en abril, prácticamente, o problema da inflación. Decir que non propuxemos o problema de inflación como problema fundamental do noso país, insisto, non resiste ningún solo vistazo, aínda que sexa descuidado, a hemeroteca. En segundo lugar, na conferencia de presidentes volvín a falar da inflación e volvín a propoñer medidas contra a inflación. Nos consellos da Xunta de Galicia presentamos distintos plans de choque. Presentaba un plan de choque a Xunta de Galicia antes que o Goberno de España non tendo prácticamente competencias en materias fiscais, refírome ao IBE, o IRPF, e as materias macroeconómicas, prezos de carburantes, precio de enerxía, etc. Desde fai anos veño falando do problema do prezo da enerxía, que estaba supoñendo un estrangulamento das empresas ata chegar ao peche de Alcoa, que pudo haberse evitado. Por tanto, o digo honradamente, comparecín no Parlamento presentando un decálogo de medidas. En fin, creo que este tipo de comentarios de Moncloa non estou dispostos a aceptalo. Porque un goberno autonómico que tiene que chamar a atención ao Goberno de España o pasado ano pos problemas de inflación e dicir que este goberno autonómico non tiña interés ou non presentou ninguna proposta ni ninguna dificultade no tema de inflación, me parece cando menos sorprendente. Non sei, había outra cousa, non? Sí, o sentido do voto do PP cando chegou ao Congreso e as propostas concretas sobre baixar impostos. Cando chego ao Congreso, no Congreso, como usted comprenderá, el PP se enteró igual que ustedes, leyendo el Boletín Oficial del Estado. Bueno, no parece muy razonable buscar un consenso cuando resulta que el plan se aprueba por decreto, sin diálogo previo, sin conocimiento previo, sin reuniones previas, sin documentos previos. Buscar un consenso por decreto es una cosa muy sorprendente, ¿no? No conozco yo consensos buscados por decreto. El plan no se hace público hasta que se publica en el BOE. No parece muy razonable buscar un consenso en un plan que desconoces y te enteras como el resto de los ciudadanos españoles, ¿no? Y, por supuesto, deja fuera el compromiso de la bajada de impuestos. Esto no es una crítica, es una crónica de la realidad. Nosotros, acabo de referirme, en el inicio del Consejo, nosotros estamos dispuestos a ver si el Gobierno quiere enmendar, quiere modificar, quiere ampliar, quiere dejar sin efecto algunas de las medidas que avanza en ese plan. En fin, vamos a ver exactamente qué es lo que quiere hacer el Gobierno. Pero, desde luego, parece que el principal interesado en que no haya acuerdo es el Gobierno y sus socios. De momento, al menos, es lo que acreditan. Si usted no quiere llegar a un acuerdo con alguien, lo que tiene que hacer es no consultarle, publicar su decisión en el boletín y echarle la culpa de no haber pactado con usted lo que usted se negó a pactar con él. Esto es la crónica de momento que sabemos sobre ese plan. Si el Gobierno quiere cambiar el plan, amplía ese plan, enmienda ese plan, modifica ese plan, podemos hablar. Si no, como comprenderá, interpretamos que lo que nos invita es simplemente a
no poder apoyar a un gobierno que no quiere ser apoyado. Pero, en fin, veremos en las próximas semanas cómo acaba este asunto. Pero, de momento, los antecedentes acreditan que es muy difícil hablar con un gobierno que no quiera hablar con nadie. Sí. Cando teñamos a posibilidade de enmendar ese plan, lle diremos os impostos concretos que queremos baixar. Xa anticipamos algúns. O IBE. Xa anticipamos algúns impostos que queremos baixar. Mire, se vostede lle dá 20 céntimos, 15 céntimos por litro, e o litro sigue subindo, realmente esos 15 céntimos poden quedar sin efecto nos próximos 2 meses, un mes. Sin embargo, se baixamos unha porcentaxe fixa do litro, entonces esa porcentaxe vai en función do prezo do litro. Pero, como comprenderá, baixar unhos céntimos cando non sabemos cal é o prezo do litro final, pois a subida pode anular os céntimos que baixamos. Pero, volvo a reiterar, nin siquiera sabemos se o goberno vai aceptar algunha proposta en relación cos impostos. Dice que non, pero aínda queda moito para trasladar. Ese decreto está en vigor, está publicado no BOE, e cando se tramite miraremos as enmendas que propón o Grupo Parlamentario Popular, que está estudando xa o texto do decreto. Algo cosa máis? Bo día, presidente. Cal é a súa opinión a respecto das críticas onte da oposición que acusaban ao PP de impedir que o Consello de Contas auditase os contratos da Xunta con Eulen desde 2009? Gracias. Pois mire, en relación coa empresa a que se refire vostede, supoño que vostede sabe o alcance desa compañía. Estamos falando de unha compañía que factura 1.500 millóns de euros. Si non me equivoco, ten aproximadamente 75.000 empleados e está presente en varios continentes. E me dá a sensación que traballa coa inmensa maioría das administracións públicas, empezando pola Administración Central do Estado. E, por suposto, coa inmensa maioría das comunidades autónomas. En todo caso, resulta curioso que os contratos que están colgados no portal de transparencia da Xunta de Galicia pois teñan algunha cuestión oscurantista. Todos os datos dos contratos que fai a Xunta de Galicia son públicos, notorios e transparentes. E tamén me resulta curioso, como comprenderá, que como hai un congreso este fin de semana, e parece ser que eu son o único candidato, volvamos a falar disto, pero como entenderá vostede, a preocupación é cero. Bo día, presidente. Eu quería preguntarlle tres cuestións. A primeira, polo nomeamento de Cuca Gamarra esta mañá, a proposta de nomeamento. A segunda é, se considera que vostede tamén se está forrando coa subida de impostos, como dixo que facía Pedro Sánchez, habida conta de que a Xunta tamén se beneficia desos impostos. E a terceira é, se vai ser a mesma persoa que releve, bueno, que ocupe a presidencia da Xunta, a que tamén dirixa o PP. No caso de que haxa congreso, cando podería ser? Sabe, se ese debate ten o vostede cerrado ou vamos a estrear bicefalia en Galicia por primeira vez? Querido amigo, eu xa non son presidente do Partido Popular de Galicia. Tanto non me pregunte sobre esos asuntos porque a partir de mañá, efectivamente, pero comprenderá que no último tempo do partido empezar a tomar decisións sobre o futuro do partido seguro que sería pouco alabado por todos vostedes. E como non quero que me critiquen con maior intensidade que de costumbre, pois ese asunto a mí non me corresponde trasladarlo. A partir de xa contestei ao seu compañeiro, sempre que con a maior capacidade que teño de contestar ese tipo de preguntas. Sobre a proposta, efectivamente, hoxe trasladei, en primeiro lugar, a interesada e, en segundo lugar, a todos os medios de comunicación e, en consecuencia, a través de vostedes, os afiliados e os compromisarios do Partido Popular, a miña proposta de secretaria xeral do partido. Mi propuesta es Cuca Gamarra para la Secretaría General del Partido Popular para los próximos años. ¿Por qué? Porque
es una persona preparada, porque es una mujer que tiene una dilatada experiencia política, porque es una persona dialogante, porque es una persona experimentada, porque es una persona que no llega a aprender. Fue la primera mujer alcaldesa de Logroño, llevó en el Partido Popular durante un tiempo las políticas sociales y además ha sido, como saben, y lo es, portavoz en el Congreso de los Diputados. Por tanto, ha servido a España y ahora le voy a pedir, si el Congreso lo autoriza, que también dedique la mayor parte de sus compromisos a servir al Partido Popular. Esto es lo que le voy a trasladar a mis compañeros en el Congreso en Sevilla. Este es, en fin, el por qué me parece que es una persona adecuada para el nuevo tiempo del Partido Popular. Y sobre los impuestos no le... ¿Qué era eso? Ah, sí. Sí, pero la recaudación de IVA en España se incrementó mucho el año pasado, está incrementando a pesar de la crisis, porque como es un 21% sobre unos precios que crecen un 10%, pues es evidente que hay un incremento de la recaudación. Nosotros hemos planteado que ese incremento de la recaudación, una parte de ese incremento de la recaudación, no puede destinarse más que a bajar los precios. Y esto es lo que le hemos trasladado. Y además lo hemos trasladado en la conferencia de presidentes, los presidentes autonómicos. Por tanto, hemos hecho una propuesta bastante razonable en el foro adecuado, que es la conferencia de presidentes. Si no, ¿para qué nos reúnen? Si en el punto del orden del día, en el que se habla de la situación económica, de la inflación, etcétera, etcétera, ¿para qué nos reúnen? ¿Y para qué hacemos una declaración institucional pactada? Es la primera vez desde que el presidente Sánchez preside una conferencia de presidentes donde hay alguna aproximación y algún acuerdo, aunque sea una declaración institucional. ¿Para qué hemos discutido tanto la declaración institucional? Esa es una pregunta que se estarán haciendo todos los presidentes autonómicos, ¿no? Esto es lo que hemos planteado. Pero es evidente que se puede rebajar los impuestos y se tiene que rebajar el gasto. El gasto burocrático y político de la Administración General del Estado está en máximos históricos. Le propongo que miren ustedes el capítulo 1, el capítulo de altos cargos, y comprueben el gasto de altos cargos de este Gobierno con cualquier otro Gobierno precedente. Y verán ustedes que lo que les digo es así. Entiendo, por tanto, que podemos mejorar las políticas de gasto, porque si no, ¿por qué España tiene un 40% más de inflación que la media de la Unión Europea? Esa respuesta hay que contestarla y sobre ese problema hay que actuar. Bueno, si les parece... Perdón, unha última cosa. La última, la compañera sí. de EFE. Vale. Vostede xa dixo que trasladaría a súa decisión sobre a presidencia da Xunta no foro adecuado. Considera que ese foro vai a ser aquí nunha rolda de prensa similar a esta ou ese foro adecuado será o Parlamento? A ver, que non entendín. Que cando dixo vostede que trasladaría a súa decisión no foro adecuado, si considera que aquí, neste mesmo espacio, ou será en sede parlamentaria, ese foro adecuado? Pois a verdade é que vostede me fai unha pregunta que me vai a facer meditar a resposta, pero é evidente que ese tipo de decisións, nomeamentos, dimisións, etc., se poden facer no ámbito propio, no ámbito da decisión propia do cargo que dimite, ou pode facerse nunha tribuna do Parlamento ou nunha tribuna de medios de comunicación. Bueno, non creo que sexa unha cuestión especialmente relevante, pero en todo caso meditarei o foro axeitado para facelo. Temos un problema, que no Parlamento hai solamente algúns días para facelo, nada máis. Debe ser o martes. Bueno, pues nada. A verdade é que non estaría... Sorpréndeme que teña vostede tanto interés en que sexa tan rápido, pero... bromas aparte. Non se preocupen vostedes que sempre tomo decisións. Levo toda a miña vida tomando decisións. Eso sí, cando creo que están maduras para tomar e cumplindo sempre
a garantía das cousas que é a forma. Tomar decisións en roldas de prensa improvisadas, sin falar coa xente, simplemente por conseguir un titular o día seguinte, eso non é tomar decisións. Eso é improvisar as decisións. Por tanto, a partires da presidencia do Partido Popular en España, empeza o turno de cambio de presidente da Xunta de Galicia, non antes. E é unha decisión, eso sí, é unha decisión personal, non compatibilizar a presidencia do partido e a presidencia da Xunta. Eso sí que é unha decisión personal, que trasladei xa fai semanas a todos os galegos. Moitísimas grazas.